A bandeira verde xa ondea en Coroso. Ribeira revalidou este distintivo por cuarto ano seguido grazas ás súas boas prácticas ambientais e de protección e conservación da paisaxe. O Concello de Ribeira recibiu hai pouco máis de 2 semanas a bandeira verde de Galicia, distintivo que entrega a Consellería de Medio Ambiente, recoñecemento que o municipio recibe por cuarta vez consecutiva e que dende esta mañá xa loce no Paseo de Coroso. Levamos dende o ano 2022 sendo concello merecedor desta distinción, unha distinción que premia as boas prácticas en materia medioambiental, en materia de protección da paisaxe, de protección do medio, e polo tanto creo que iso tamén é un motivo de orgullo para a Ribeira, para a súa cidadanía, porque este é un concello que camiña hacia políticas verdes, hacia políticas de protección, como digo, do medio, medioambientais, e que, dende logo, tamén tendo en conta o que é o cambio climático. Ribeira recibiu este novo distintivo despois de presentar un proxecto que foi estudado e avaliado pola Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. E no que se incluían aproximadamente unhas 10 accións. Nesas accións son unhas accións que van, como digo, todas encamiñadas á sustentabilidade, á sostibilidade e a protección do medio, e entre elas atópanse todas esas accións de colocación de placas fotovoltaicas en edificios como este que temos ás nosas costas, a UCA. Recentemente, ademais de colocadas, tamén pasou por esa envolvente térmica nova, que creo que tamén é outro acto de camiñar cara a un concello máis sustentable. E ademais temos outras moitas accións, como pode ser esos baños autolimpiables que están colocados na zona do Pedrapateira, no Malecón, ou na zona tamén das Avesadas. Ademais, repartíronse máis de 150 composteiros e elimináronse especies exóticas invasoras para reverter a perda de biodiversidade. Mantén un sistema de limpeza eficiente, un sistema de limpeza que tamén recicla, reusa, reutiliza, e creo que un pouco esa é a política na que temos que traballar dentro do Concello de Ribeira. Hoxe eleximos este punto, creo que xa non é a primeira vez que a bandeira verde se iza aquí no Paseo de Coroso, pero tamén é verdade que o facemos pensando en que dentro duns meses, ademais desta bandeira verde, podamos contar tamén coa bandeira azul, porque dentro do Concello imos retomar esa petición que xa se estivo facendo durante anos no Concello de Ribeira para esta playa de Coroso. Un areal urbano que no período estival recibe a visita de milleiros de persoas, tanto do municipio como de xente chegada de outros puntos de Galicia, de España e de outros países. Por lo tanto, creemos que debemos seguir potenciando todas as cualidades e todas as bonanzas que ten esta playa. Creemos que para iso tamén o distintivo de bandeira azul é importante, e dende logo o apoio económico e o apoio municipal a que este areal siga sendo un referente en materia turística.